Ante a dúbida de se a radiación electromagnética puidera ter efectos nocivos sobre a saúde, o BNG apela ao principio de precaución, solicitando o afastamento da antena das vivendas. Sábese que afecta? Non. Sábese que non afecta? Tampouco. Polo tanto, o que hai que facer é tomar a precaución de retirala o máis lonxe posible das casas. Esta é unha cousa que tamén recoñece o Tribunal Internacional, que di que en caso de dúbida, o que hai que facer non son os veciños os que teñen que dicir que nos afecta, é a empresa a que ten que demostrar que non afecta a ninguén. E resulta que ahora temos un goberno municipal que está defendendo a empresa e que está dicindo que se pode poñer, que non pasa nada. Non, eso que non ten que dicir é a empresa. O goberno municipal o que ten que estar é ao lado dos veciños e defender os intereses dos veciños e non os intereses das empresas. Ademais de criticar o goberno por non posicionarse do lado dos veciños, acúsano de falla de transparencia á hora de aclarar se existe unha solicitude da empresa para proceder a esta instalación. Resulta que agora, ademais, xa nos enterámonos de que xa hai, en fin, unha leira que xa está palabrada, non sei se hasta que punto xa estará definitivamente feita a cousa, pero xa está palabrada que se ofreceu para alquilarlle ás compañías estas para que elas poidan montar a empresa ali. Recentemente preguntamos no último pleno, preguntamos ao alcalde se había algunha empresa que solicitara instalar as antenas. Nos dixo que non entrara nada por rexistro, que non había ningunha petición. Por eso nos extraña tanto que edís do Partido Popular que otentan cargos no Concello se poñan a defender que se non afecta, que isto non é nada, é máis potente que a que está instalada aquí. A que se quere instalar é máis potente que esta. Ante a indefinición á hora de dar unha resposta, os veciños exixen que se lles comunique oficialmente se vai instalar a antena ou non. Hai comentarios por aí que din que iso que non é certo, e verdadeiramente nós non nos conformamos con esas palabras, que nos digan de parte do Ayuntamiento, que nos digan unha resolución franca, que non sea un comentario entre comillas. Mentres tanto, seguirán coa recollida de sinaturas e coa campaña informativa entre os posibles afectados. Tamén o BNG permanecerá vigilante á espera de movementos por parte da empresa.